Un concello que se encontraba económica e financieramente nun escenario moi difícil e a Deputación, o que leva feito non só estas semanas nin estes meses, sino como 2 anos, estamos traballando para técnicamente ver as posibilidades de sacar dese burato financeiro o Concello dos Blancos e a vida conta da nosa situación económica, a xestión de todos estes anos, cunha reducción espectacular da débeda, cos maiores remanentes de tesorería da historia e a decisión política de contribuir e cooperar cos concellos, temos que cooperar con aquel que se encontra en piores condicións. Se non somos nós, ninguén o faría, nin a Administración Autonómica, nin a Administración Central. Entón, ese traballo se fixo, se chegou co Concello a esas cuestións que van a ser aprobadas e que forman parte do noso documento de apoio, que visará favorablemente o Goberno Autonómico e que suporá revitalizar, fornecer e que os cidadáns dos Blancos pois vexan que a Deputación de Ourense aposta tamén polo seu interese, polo interese xeral, e esa situación pois queda absolutamente solucionada con esas medidas técnicas implementadas co impulso político que se pon en marcha dende a Deputación.